Boas, hoxe quería enseñarvos o baixo de Rotopala, que sona así. Que neste caso estou usando este Behringer Model D, que é unha réplica dun Mini Moog, e facendo aquí zoom, pois vemos que estou usando tres osciladores, o primeiro cunha onda de dente de serra, o segundo cunha onda cuadrada, que é realmente que lle dá o corpo ao baixo, e o terceiro outra dente de serra, pero neste caso unha octava arriba. Pero realmente a clave do sonido está no filtro, máis concretamente na envolvente do filtro, porque se escutamos esta envolvente sona así, que perdemos completamente o ataque inicial, e a recuperar esa envolvente pois conseguimos esa transiente e cun pouquiño de resonancia podemos darlle pois abrir o filtro e conseguir máis carácter, e todo isto cun decay e un sustain na envolvente do filtro cortos, e así sería o baixo de Rotopala.